Ben, continuamos con esta 14ª edición da Xornada dos Clubs de Lectura, acompañados agora por Emma Pedreira, filóloga, escritora e artista plástica. Como poeta, a súa obra comprende máis de 10 títulos, entre os que atopar O libro das mentiras ou Antídoto. En 2017, un poema deste poemario foi considerado o mellor poema do mundo e galardoado co Premio de Poesía Jovellanos. No ano 2018, gañou o Premio da Crítica Española no apartado de narrativa en galego por Bibliópatas e Fobólogos, o Premio Xerais de Novela por Besta do seu sangue e o Premio de Poesía Fiz Vergara Vilariño por As voces ágrafas. En 2019 gaña o Premio Jules Verne por Os corpos invisibles. Esta novela tamén foi considerada, xunto coa autora, a mellor do ano 2018 pola revista electrónica Fervenzas Literarias. En 2020 gaña o premio da Gala do Libro Galego ao mellor texto xuvenil por Os corpos invisibles. O seu último libro, unha biografía bibliográfica que entronca con Bibliópatas e Fobólogos, é Os libros que hai en min, publicada por Cuarto de Inverno en 2021. Como artista gráfica participa nos poemarios O Elo e Círculo dentro do Círculo, e na publicación Xela Arias, Poeta nas marxes, así como en revistas especializadas como Cuaderno Artístico, Collage ou La Jirafa en llamas, entre outras. Benvida, Emma, e moitas grazas por estar aquí con nos hoxe. Moitas grazas, bo día. Síntome como dos Rolling Stones, moi maior e con moita xente diante. Moitísimas grazas por estardes aquí, non imaginaba ir falar para tanta xente, de feito, ia traer así como unhas cousiñas para repartirvos, menos mal que non. Bueno, son Emma Pedreira e son bibliópata. Agora todos te queremos, Emma. Bueno, pois esta boa xente de Cuarto de Inverno fixouse nesa discapacidade miña de ler tanto para facer un libro, non? Que estes libros que hai en min. Ata ese momento eu falaba dos libros e de todo o percurso que hai pola bibliopatía, non, na miña vida. E ia falando diso e desquitándome un pouco polos coles, polas bibliotecas, polos lugares onde se me falaba, se me pedía que estivese, pois ia con unha maleta, a maleta azul dos libros raros. Desde que está este libro comigo, grazas a Jamardo e a Cortizo, a Cuarto e a Inverno, pois xa non estou tan soa, xa non me sinto soa cos libros, coas teimas libreiras e bibliópatas e a maleta. A maleta está dentro do libro e o libro está dentro da maleta, por iso van sempre vencellados e por iso a miña escoliose cada vez é peor, non? Porque por moito que vai ao libro electrónico, aí a maleta sempre vai ser este tareco que vai comigo para facerme pensar que igual que eu non lía ata que tive máis ou menos 14, 15 anos, aínda hai esperanza para toda esa xente que non gosta dos libros ou que non gosta de ler. O que hai nesta maleta ven aquí no libro explicado desta maneira. No rocho da miña casa hai unha maleta azul con 4 rodiñas. Non é esta queda máis pintona, non? A das rodiñas é a que levo aos coles. Dentro da maleta hai un mundo de curiosidades que teñen que ver co papel, con escribir e cos libros. Chámolle o gabinete de curiosidades de Lady Stoner e eu, por suposto, e grazas a Lorena Conde, son Stoner. Cando me chaman de algún cole para ir a levarlles a historia do libro e abro a maleta azul, os O e os A e as caras de prazer da cativada reflicten exactamente o moito que me gustan estes libros e curiosidades. O libro redondo, un Corán que mide 1 centímetro, un poema de amor que é un fular, o libro inclinado, o maravilloso libro Ovos fritos verdes con xamón do Dr. Seuss, que ten exactamente 50 palabras. Varios libros silenciosos, libros túnel, libros teatro, libros casa, libros en branco, libros postal, carta, selo. Entón dou en pensar que os libros, se cadra, non era o que non me gustaba. O que non me gustaba era ler.
Podo ir comprobando que a moita xente non lle gusta ler porque os libros lle dan un poquinho de medo, pero que podemos ter historias en moitos máis espacios. Por exemplo, eu levo aquí un spoilerazo. Isto é o último capítulo dun dos meus libros. E a xente que me vexa, digo, estou desexando lelo. E aquí vai outro. Este anel falaba antes, non, de Stoner. As historias non teñen por que ir neste formato. As historias poden ir aquí. Este é un anel que é unha pedra, é un anel de familia. Estou vendo o meu bisavó, do pai do meu bisavó, Jacob Stoner, que unha noite tiña moitísimas ganas de mexar. Era unha noite de inverno, cerca dos fiordes, e, claro, el tiña que mexar de alguma maneira, pero a súa dona, que dormía ao seu lado, feniña, pequeniña, poquinha cousa, tiña moito frío, dona Celestín. Entón, el foise movendo un poquinho e le dice, quito yo, que me destapas, pero el non aguantaba das ganas de mexar. Saiu como puido, era un tremendo corpachón, pero non podía aguantar coas ganas de mexar, sacou o penico de embaixo da cama, e nada, que non podía mexar, aquilo era unha cousa desesperante, pero con moita paciencia e con moita filosofía conseguiu un chorro de vaca impresionante co que esta pedra saiu dos seus riles, pegou contra penico, pegou contra a parede, pegou contra o teito e acabou pegando contra a frente de dona Celestín, que faleceu no momento. Por iso, isto é unha pedra, unha xoia familiar, non? Aquí está, se vedes, este fulgor vermello, non é un rubí, é a sangue, a última sangue de dona Celestín, e isto para nós, pois, nin esmeralda, nin diamante, nin nada diso. Para nós, esta é a xoia familiar. Bueno, a historia está aí, pero tamén está aquí, porque grazas a Lorena Conde, dramaturga, poeta e tamén artista plástica, a Maraña, que fai xoias de papel, ela colleu ese capítulo, literalmente, reciclouno e fixo esta pedra. Entón é unha historia dentro dunha historia, un obxecto que conta unha historia, un libro que non é un libro. E iso é, creo que unha das grandes axudas de contar, non? Que podemos buscar calquera cousa que nos permita aprender un pouco, ter curiosidade polo libro e que non sexa sempre este formato. Porque a primeira relación que tiven cos libros foi de castigo. Hai unha pequena lectura de Gianni Rodari en Escola da Fantasía, non Gramática da Fantasía, Escola da Fantasía, que fala de 9 puntos para facer as persoas, e sobre todo as crianzas, odiar a lectura. E é precisamente en todo o que caemos. Eu podo repasar unha por unha todas esas veces que me fixeron odiar a lectura. E todas están aquí, ata que de pronto fun zafando de alguna maneira e atopando alternativas a iso. Primeiro de todo é que nos coles e tamén nas casas estamos sempre pedíndolles a rapazada comprensión e memoria, cando teríamos que estarlles pedindo creación e interpretación. Non lle temos que preguntar que é isto, temos que preguntar que credes que é isto, e sobre iso deixar que exploda, non? Esa imaginación, esa creatividade, porque coa comprensión e a memoria o que estamos creando é un efecto de rebote e de isto xa non me interesa, isto é obrigatorio e non lles estamos dando esas azas. A miña primeira relación cos libros, conto aquí, foi esta. Bueno, non esta, que esta de microfibra, que é un invento moi moderno, pero eu tiña 2 casas. Eu son rato de cidade e rato de campo. E nas 2 casas había bibliotecas, tendo en conta a biblioteca como conxunto de libros, non? E eu era moi fedella, sempre andaba facéndono mal, e o castigo era facerme limpar os libros. Como pode ser o contacto cos libros unha maneira de castigar a unha persoa, non? Entón, ademais, meu avó tiña unhas teimas horribles cos libros que agora herdei eu, e xa non me parecen tan horribles, que era limpalos, sacalos,
Estos son maravillosos, non? Cuarto de Inverno edita fenomenal porque non fan esas capas que despois queda toda roña aí que tes que andar. Non, está moi ben, non? Porque a fas así e xa está. Pero el movía os libros como se fose el mesmo tomando sol na praia. Volta e volta. Non? Había que cambialos cada 3 meses, había que darlle esa volta para que non estivesen máis torrados por aquí e cruz por aquí. Non? Entón todo tiña un ton moito máis. Son manías bibliópatas que son fantásticas para que o libro estea igualado, pero se tes 2.500 libros, queres buscar, pon ti, pois un libro así maravilloso, Besta do seu sangue, non? Como atopas? Tes que enchelo todo de posits e non. Entón, esas manías eran o meu castigo diario, así que eles esperaban, meu avó, miña avó, que en algún momento caese na tentación de coller ese libro, abrilo e dicir, oh, que maravilloso é por dentro, non? Xa quedo aquí a ler. A ver, eso non vai pasar así, non? Non podes crear un contacto obrigatorio co libro como obxecto sen dar antes pois uns prolegómenos, non, de desexo e de seducción co libro. Non son aquí te pillo, aquí te mato as nosas lecturas. Entón, vou a rodar a eses 9 consellos ou anticonsellos, e un deles dicía, o libro nunca pode ser unha alternativa á televisión, por exemplo. Está a televisión e están os libros e poden convivir. De feito, temos libros e pelis, series e libros, e eu o que facía, non sei por qué, unha teima destas raras tamén bibliópatas, foi poñer series de televisión e tratar de guionizalas. Púñame cun caderno diante da tele e trataba de copiar todos os diálogos de Los Caballeros del Zodiaco. Falo de teimas raras herdadas, esta outra delas. E copiaba ali, e guionizaba e aprendía o que era o estilo directo, o estilo indirecto e todas estas cousas. E era unha maneira de achegarme á narrativa do audiovisual e ao mesmo tempo pois a lectura, non? Porque tiña que repasar, tiña que volver a revisarse esa trama coincidía co que vira. Bueno, unha maneira, non de ir entrando nos libros. Os libros seguían descartados da miña vida. Pero, por exemplo, se collíamos un cómic, porque eu sigo escoitando cousas nos coles como gustamos os libros? Os cómics, pero como dicindo, son os irmáns pequenos dos libros, ou os irmáns chungos, ou non unha subespecie. A ver, hai bandas deseñadas fantásticas, escritas e debuxadas por grandes autoras e autores, e hai moitas obras literarias que se levaron á banda deseñada, non? E que poden convivir, poden ser tamén unha primeira seducción, non? Para o libro. Pero sempre estamos aí con eses prexuizos, non? Que temos que ir borrando de algunha maneira. Por exemplo, na miña casa había esa teima de os libros estaban en lugares de privilexio, en andéis, en grandes moles que se compraban para os libros, e os cómics estaban nunha maleta, non sei por qué, nunha maleta embaixo dunha cama, como obxectos prohibidos ou obxectos de menor categoría, estaban afastados. E non víamos como podían evoluir uns cara a obxectos literarios, non? E agora estamos vendo que sí que funcionan así, que funcionan como calquera tipo de libro narrativo e con unha vida, non? E con un apartado e con unha situación de privilexio dentro das bibliotecas, tanto das bibliotecas institucionais como das bibliotecas persoais. Vou sacar un libro que vou reivindicar moito, que son os libros para menopáusicas, porque isto sería estupendo, non? Hai este tipo de libros que podes levar ao río, á praia, porque non se mollan e non se estropean coa auga e co salitre e todo isto, e este, pois creo que pode ser unha boa inversión, non? Hai editoras e editores, que vai unha calor aquí arriba. Bueno, un libro xeto, non? Que podería ser este perfectamente. Mes cousiñas.
Cómics, estábamos falando de banda deseñada. Como poden inducirnos a ler? Hai un tempo, estiven nun alfarrabista, non me digas que non trouxe, está aquí. Estive nun alfarrabista e descubrín esta cousa. Falo moito dos libreiros de Lance e das librarías de Bello. Nas librarías de Bello podes atopar ese cemiterio ou ese museo de historia natural do libro, non? Donde non sabes que vas a topar. E hai especimes moi concretos. E eu, por exemplo, nesa alfarrabista de Porto atopei estas petites histoires ou algo así que se di, que pois ven sendo así como unha pequena fotonovela con cores primarias, fotiños de nenos, van contando unha historia, tal, está moi bonito, moi pintón e tal, pero a mí o que me gustaba era esta tarxetiña de aquí, que vai grampada, onde unha profesora desexa a súa alumna que nunca deixe de ler. Unha profesora no ano 1937 deséxalle a súa alumna que vai pasar de grau, que sexa feliz, que faga sempre o que queira, pero que nunca deixe de ler. E iso pareceume o máis atractivo, non, da historia. Pensar que 100 anos máis tarde seguimos un pouco grampando, non, eses vos desexos agora que rematamos as aulas, pois a aqueles alumnos e alumnas que parece que son máis tendentes, non, á lectura e a perderse nos libros. Unha teima de miña nai, tamén que falo no libro, era que xogásemos cos libros como obxecto. E nos tomámolo moi ao pé da letra, porque creo que tardei como 15 anos en darme conta de que este libro tiña letra e unha historia, porque aquí puñamos 4 pelotiñas de plastilina, pegábamoslo ao chan, puñamos aquí un clip e xogábamos cos clips de Playmobil. E pasábamos de pensar que isto era un libro. E resulta que non só é un libro, senón que é un libro de historia. É un libro que nos conta unha sociedade, unha época, unha maneira de facer as cousas, como podían convivir 400 persoas nun cuarto, como podían convivir cun só cuarto de baño, como eran as cociñas, como non necesitábamos moitas cousas das que temos agora, non? E despois podíamos mesmo lelo. Iso é o que teñen algúns libros, que se cadra aínda ata podemos lelos. Voume dando conta, grazas a que limpo os libros, manipulo os libros, estou castigada con eses libros, aquí hai libros que, pois mira, non están tan mal, pero teñen mellorado moito. Un dos primeiros libros cos que entrei en contacto na biblioteca esa famosa que tiña que limpar era este, que me parecía terrible. O sea, Flor de Leyendas, unha capa desvaída, pero tiña nomes chulos. Eu iba abrindo, iba limpando, iba mirando e tal, e dicía, e esta historia? Entón íame perdendo no libro. E o mellor que pode ter un libro para que te atrape é isto, que lle falten as 5 últimas follas. 5. Probablemente escritas 3. Enteiras 2. E van e faltanlle. Tiven que esperar case 30 anos para descubrir unha cousa maravillosa que é todo colección. Non se me ocurriu buscalo nunha biblioteca. Por que? E puiden mercar a mesma edición e poder ver no final como remataba Flor de Leyendas. Iso sí que é unha paixón suspendida no tempo, non? Eses finais que non están contados, eses exercicios, non, de contarnos unha historia que non remate, non, estouche contando unha historia e de pronto digo, queres saber o conto de María Sarmiento? Que foi cagar e levou ao vento? Sí, veña pa cama. Así foi como empezaron na miña casa a meterme o gusaniño, non, o vermiño das historias, do que non se podía acabar de contar para que o acabases ti na túa cabeza, esas teimas. Despois, ver como foi cambiando todo, como tiñamos moi pouquiñas oportunidades de
atoparnos nos libros, non? Este sería, por exemplo, un libro para crianzas da miña época, está aí metido como CSI, unha cousa incluso como bacteriolóxica. Isto sería un pequeno troquelado da miña época. E este é un libro de crianzas de agora. O sea, é unha cousa que evolucionou moitísimo e que isto, bueno, pois agora é unha peza de museo, pero que isto é unha peza de arte. É un libro redondo, como podedes observar. É un libro redondo porque o texto hai que lelo xirando, non? Non sei se o coñecedes. Encántame ir aos coles e dicirlles, este é un libro redondo, buah, que vai ser? Que sí, entón empezámoslo a ler e cando ven que o xiro e que o volvo a xirar, xa di, xa nos descolocou ese libro quero. E ata empezan a ofrecerme cartos. O outro día ofreceronme cartos. Creo que moita xente aínda non sabe que existe unha cousa que se chama librarías. Eu non lles falo de Amazon, non vai a ser. Pero ofrécenme cartos polos libros que levo na maleta. Teño que meter libros meus. Os libros obxecto axúdame moito nese sentido, non? Outra das cousas que vi Rodari é meter as crianzas e meter as persoas nun agravio comparativo, que é dicir, antes líase máis. Antes non se lía máis, líase distinto. Eu lembro cando abriron a gran biblioteca da Coruña, a biblioteca da Deputación, que para inscribirme había que echar unha folla e tiña que levar un aval. O sea, como se fose pedir unha hipoteca. Eu só quero coller libros e vou devolvelos, de verdade que sí. Entón, meus pais asustáronse moitísimo dicindo, a ver, esta asasina de libros, agora quere meterse a ler libros, nós non imos de aval, non vai a ser. Entón, foi meu tío, non sei por qué, dixo, avalo a eu. E ali fomos 4 do colexio, avaladas por xente da familia, que non tiñamos moita confianza, non sei por qué, pero era como se fósemos comprar entre as 4 un coche. E era só para que nos desen unha tarxeta coa que podíamos coller libros. Nunca houve ningún problema. Meu tío ás veces dime, mira, e aquello que fuiste a hacer a la biblioteca aí hace 30 años, que pasou? Nada, está aí, os libros e todo iso, non? Como se fose unha cousa rarísima, montar un hotel nunha montaña nos Ancares, non sei. E era, pois iso, ir a buscar libros a unha biblioteca. Antes non se lía máis, líase distinto. Había bibliotecas, había menos libros. A xente non tiña cartos, agora os libros son baratos, relativamente baratos. Non había tempo para ler, había moitas cousas que facer e case non había tantos accesos, non? Entón non podemos estar sendo inxustas dicindo antes líase máis e mellor. Líase de outra maneira. Miña nai con 5 anos pode ser que lese Xulio Verne. Agora con 5 anos estamos aínda co MCOA, MCOE e todas estas cousas. Non temos outra secuencia lectora e temos, polo tanto, outra competencia lectora. Estamos perdendo moito ese tempo, non? E tamén temos esa tema de dicir que están moi distraídas por outras cousas, que deben aprender a aburrirse para que lean. E eu volvo a isto. O sea, non fai falla castigalos co aborrecemento nin con nada para que cheguen os libros. Hai que poñérllelos diante e hai que facer un labor de acompañamento, de tentación, de seducción, o que dicía antes. Eu sigo cos libros obxecto porque me parecen do máis maravilloso que hai para tentalos, non? De feito, teño cada vez que traio a maleta, traio unha maleta diferente. Teño a maleta Mulleres esquecidas pola historia, a maleta Libros eróticos e festivos, a que tamén lle chamo Book Sex ou Tupper Book Sex. Ese ten moito éxito. Libros obxectos puros e duros, e despois vou incorporando cousiñas, non? Como, por exemplo, este que me regalou o fillo pequeno de Estíbaliz Espinosa, que me di, a min dame igual, pero os libros son luz. E entón, sempre pasa igual. Non ten letras, pero é moi pintón. Entón, metolle esta frase de os libros teñen que iluminarnos. Mas agora que a luz está tan cara, pois
Os libros serven para iluminarnos. E está aquí dentro da colección de libros raros. Isto fai que a xente vexa os libros de outro xeito e que vexamos como todo vai evolucionando, dándonos as facilidades de achegarnos máis aos libros e de outra maneira. Por exemplo, cando saco a miña tablet nos coles, flipan. A ver, levo-a sempre descargada, non? Para que non estea na teima de meterse aí en YouTube ou tal, ou en TikTok, pero flipa moitísimo, porque di, bueno, a ver, é que isto que é? Isto non vai a ningún sitio, non? Entón empezo a falarlles de como eran as materias de escritura, como funcionaba o feito de ir ao colexio, como eran os libros de texto. Pois os libros de texto eran tal que así. Lecciones de cosas. Xa está. E aquí iba un pouco de todo. Ano 1925, xa sabedes o que podía ir. Ainda tiñamos algunha esperanza. Non leva o Neil Obstat de ninguén, pero bueno, está aquí. Entón, alucinan, porque realmente sí que lles estamos dando uns materiais moi novos, uns materiais que van evoluindo, e por iso non podemos estar estancadas aí dicindo antes era mellor. A ver, antes era mellor. Antes era distinto. Entón, tampouco podemos botarlle a xente a culpa de que non lles guste ler. Con 10 anos non nos gustaba a cervexa. Non. A min non, polo menos. Pois igual, haberá que esperar e facer aí unha labor de paciencia e de seducción, volvo a iso, e ensinarlles outros materiais. Para que non lle guste o viño, hai o mosto e o zume de uva. E para que non lle gustan os libros, pois hai, por exemplo, un poemario que é un mapa. Non? Este sempre que o desprego, as rapazas, non sei por que as rapazas din, profa, facemos un deses. Claro, que parece que xa ven impreso, xa eso enchelo e xa estás aí asinando na Feira do Libro de Madrid. Entón, motívalles moito, non, este formato. Falamos de fanzines, falamos de outros formatos. O libro é moi serio. Isto non hai que limpalo e darlle 15 voltas, non, o ano. Ou, por exemplo, están moi ben os poemas de amor, pero que me falades dos panos de namorados? Esa maravillosa cartilla rubio, portuguesa, onde todo está escrito con Bs e Vs así, como que sementa as coles, pero que dan conta dunha literatura fantástica. Bueno, a ver, está estampado, vale? Non está cosido, hai unha precariedade no mundo da escritura, non? E estas cousas son moi caras. Isto aquí en Valença, pois, aínda é asequible. E despois hai que... Non podemos transformar tampouco os libros en instrumentos de tortura, de rodari. E volvo a Baeza, non? Non podemos facer que un castigo sexa escribir unha cousa 100 veces ou mergullarte nun libro e veña a ler ou vas para a biblioteca. É dicir, na escola das miñas fillas, cando castigan a alguén, vai para a biblioteca. O sea, é como se... Para mí sería fantástico, como é dicir na casa, pois vai para a cociña. Vai para a biblioteca, maravilloso. A min amolaríame que metesen no xinasio, por exemplo. Pero van para a biblioteca, entón están creando un espazo de tortura e que están vendo, non, como pois aquí non hai nada que facer, e o aborrecemento, e o baleiro, todos estes libros, pois, agrídenme, non, de alguma maneira. Entón, ese que torturamos os libros somos nós. Por exemplo, volvo a Lorena Conde. Ela ten unha cousa fantástica que é buscar libros terribles e convertilos en maravillosos, transformándoos cun cúter e con pouco máis. Tiñamos aí, unha vez na Sega, que fixéramos un obradoiro de libros pirolos, non sei se pode dicir pirolos, licencia de autora, libros pirolos e libros molóns, non? E ela collía libros como La virginidad en las mujeres ou las buenas mujeres españolas.
E collía e facía unha intervención e convertía nunha peza, nun libro intervido, nunha peza fantástica. E eu collo, vou aos coles con uns manuais horrorosos, las mujeres de non sei que, teoría de género dun señor, e chego ali, o primeiro que fago é quitarlle todas as follas. Oh, estás tola, pero, digo, íalo ler, perdón. Toma, leva, traioche máis. Non. Pois é para traballar con el. Se un libro non vale para ler, non ten outras oportunidades, imos traballar con el. Non? Entón facemos collage, fixemos ata percusión. Unha vez quedaba moi ben ir rompendo follas, non? Son cunha música e no momento que tiña que ir un golpe de percusión, un golpe de baixo e tal, ra, non? Creando ritmo. Pois os libros aínda teñen esa vida. Convertirmosnos nas torturadoras de libros malos que hai. Moitísimos. Falo aquí precisamente de que uns dos libros que agora están entrando nunha vía de extinción, pero que ninguén os quere protexer, son as enciclopedias. Ninguén quere as enciclopedias. O sea, meus pais toda a vida pelando do carro da compra para comprar unha Salvat de 40 tomos máis apéndices. En este non sale Aznar, hai que mercar o de Aznar. E de repente estás nunha libraría de vello e por €1 regálanche 20 tomos. E se os queres levar co de Aznar, gratis. É dicir, non o entendo. Entón, eses libros son maravillosos, colledeos sempre. Traédelos para as aulas, collage, percusión rompendo as follas, calquera. Hai xente que fai bolsos coas capas dos libros. É que hai vidas despois da enciclopedia, non? E para JJ Benítez tamén. E mesmo para Dan Brown. E non lerlles. Temos esa presa. O sea, eu dicía antes, a miña avoa sentábase comigo e dicía, ¿queres que te cuente el cuento de María Sarmiento? E eu xa dicía, a ver, contame outro. E sempre se empezaba e nunca remataba, non? Ou liamos xuntas. E eu lembro que había nas aulas ese momento de ler entre todas, como se estivésemos en misa. Entón escoitabas a fulanita cunha voz terrible. E dicía, esta non é a voz de falar, era a voz de ler. Tiñamos distintas voces. A que facía que lía, eu facía que cantaba na misa, pois ela facía que lía. E era unha práctica que agora creo que se está perdendo, non? Ler en voz alta ou ter un reparto, non? Que estaba sufrindo, vías que estaban 5 diante e Dios, cal é o meu parágrafo? Vei aquí, e empezabas a memorizalo, non? E a darlle unha entoación para cando chegase a ti, lelo ben correctamente, de pronto, pois cambiaba, e xa non viñan por aquí, xa iban polo outro lado, e dicías, quería ler. Seducción, sigue sendo seducción no libro. Que máis cousas faltaban nos libros cando eu era pequena para que non me gustasen? Heroínas. Faltaban heroínas. Entón, chega Gloria Fuertes. Gloria Fuertes, heroína dende este punto de vista e dende este momento, pero tamén naquel. A min chegoume moitísimo ao corazón Coleta Pallasa, non? Unha nena cos pelos tolos, uns pés moi pequeniños, facíame moita graza os pés dela, non sei por qué, e que estaba sempre despenteada, igual que a min, entón había así esa empatía de, bueno, pois unha nena un pouco rabuda, un pouco tola, un pouco diferente, non teñen por que ser perfectas, porque as nenas non somos perfectas, tampouco os nenos, entón, que haxa esa empatía, e para min foi a primeira que me deu pois unha heroína que se parecese a min e que podería tela na rúa comigo xogando, non? Foi algo que me creou ese tirón, non? Para meterme neses libros. E se non lles estamos ofrecendo alternativas suficientes? Hai o que hai, as novidades, nas librarías e nas bibliotecas hai como unha presa, non? De estar sempre alimentando coas novidades e libros que son de fondo, pasan ao fondo do fondo do fondo. E a non ser que morra ese autor, non os volvemos sacar para diante, non? E hai
Non hai o eterno retorno nos libros, sobre todo nos libros galegos. Pasan e pasan e pasan. E non estamos ofrecendo esa alternativa. Ten que ser isto que acaba de sair. Por que non creamos, por exemplo, citas a cegas con libros, catas a cegas? Eu douche un libro envolto nun papel que di, este vai che gustar. Non che gusta, pero estás buscando por que crees que eu creo que che vai gustar, non? Ou creamos unha empatía cos libros. Outro día, por exemplo, levaba este libro, que é un libro sobre aprender a contar en sistema Braille, pois a xente, eu dicía, como lee a xente que non pode ver? Eu dicía, que sorte teñen. E digo, a ver, é que non só que hai que ler está nos libros, a factura da luz, o elevador, a lista da compra, pase por aquí, non pase por aquí. Como lee a xente que non pode ler? Entón estiveron tocando o libro, mirando texturas, que interesante, e como o fan? E empezan as preguntas. Aí era onde quería chegar, non? Pois vimos buscar unha máquina coa que se fai este sistema, coa que se perforan as follas, imos buscar unha folla, imos ver que libros están escritos neste sistema, imos ver ou tratar de lembrar en que situacións vimos ou tocamos, non? Este tipo de grafías, cando as vexades tocadeas sempre cos ollos pechados, pero a pregunta era, e a xente que non pode escoitar? Como lee? E dicían, pois leen. E como aprenderon os sons do que está escrito? Entón chegaron a pensar que tamén había unha serie de preguntas aí, non? E esa curiosidade pois fai que se acheguen a eses libros ou que busquen eses materiais. Primeiro vai ir San Google. Se San Google nos manda un libro, pois haberá que buscar o libro. Pero Google vai primeiro. E gustoulles moito, ou gustalles moito, cando saco o libro do silencio. Un libro que non ten palabras, que é do máis democrático que existe, porque non tes por que saber ler, non tes por que saber unha lingua, e saco da igual que teñan 55 anos, pero este libro sempre... Sí, non? A tartaruga, non é unha tartaruga, non é un verme, non é un dino. E podes montar a historia unha e outra vez e contar dende o silencio, non? A historia que ti queiras. É un dos libros máis democráticos, digo, que hai. Entón, vamos facendo algún nas aulas. É un exercizo que vos recomendo, coller un libro coñecido, e pasalo a silencio. Con collage, por exemplo. Isto é un autobombo importante. Isto fixéramoslo o ano pasado, cando Xela Arias foi celebradísima antes de volvela a enterrar este ano. Pois fixemos o libro Xela Arias e acabámoslo facendo un libro de silencio. E contamos a súa vida sen usar prácticamente palabras, pero que é entendible por todo o mundo. A súa obra, o seu percurso vital, e moitos recursos en palabras que poden estar moi ben para chegar a outros formatos de libro. E un dos medos, ou un dos prexuizos máis importantes que eu vexo nesto de ler é a poesía. Sodes profas e profes, vai tirón de orellas aquí. A poesía non morde, a poesía está guai, a poesía axúdanos a entender as cousas, a poesía mola, todas esas cousas. Pero, eu o primeiro poema que escoitei foi na radio, e tiña música, e era de Radio Futura, e era de Edgar Allan Poe. E outro día fun poñer uns zapatos que merquei, e non me entraban, e resulta que na etiqueta que había dentro había un poema. E o poema era Ana Belí de Edgar Allan Poe. Se un libro pode estar, ou un poema pode estar nun zapato, e pode estar na radio, por que non pode estar nas aulas? Non é tan difícil. Podémosllelo explicar con música, podémosllelo explicar con libros do silencio, podemos debullalo, podemos rompelo, volvelo xuntar. Iso é o que ten a poesía, non? Que podemos facer con ela mil cousas, como, por exemplo, pois hai unha libraría destas que me gustan a mí, das que falo tamén no libro,
que son librarías raras, pero unha das miñas favoritas está en Braga, 100ª páxina, e ali hai unha máquina de chicles que metes unha moeda e saiche un poema. Nada de chicles, un poema. E o mellor de todo é que este poema leva aquí metido 10 anos e aínda non sei de quen é. É como o poema de Schrödinger, porque pode ser de Pessoa, que será o máis probable, pero pode que non. Pode que sexa dunha poeta, muller portuguesa, que xa sería... porque parece que só existe Pessoa. Ou facelos nós. Porque cando non me gustaba ler, unha cousa que facía era, pois se non me gustan os libros, fago eu os meus, non? E facémolos nós. Este é un libro redondo, de poemas, un poema, que está feito con botóns, e que se chama Redondo, e que fala dos corpos redondos. Este fixeno coas miñas fillas, que non lles gusta nada os libros, como podedes ver. Os libros spoiler, fantásticos. Vai Manolo Rivas e saca os libros arden mal. E para promocionalo, unha caixa de mistos, con capítulos importantes, o sea, encántame estas cousas. Ou un poema destes de subir as calores, non? Un poema erótico, caligrama, nunha bufanda, un pouco bondage, ou para as calores. Un libro, sempre lles digo, cal é o dedo maimiño? Cal é o dedo maimiño? Profes. A metade da uña, bueno, eles teñen as máis pequenas, eles e elas. A metade da uña, pois a metade da uña xa é máis grande que o libro máis pequeno do mundo. Profa, tal, non sei que. Chámame profa. Pois mirade, ten ilustracións e ten letras. E despregado cabe polo ollo dunha agulla. Eu non teño ese libro, pero teño este outro. Non? Que se dobramos un papel ata o punto máximo, sabedes cal é, non? Cantas veces se pode dobrar un folio? 7. Mais non. De feito, se seguimos e o dobramos 43 veces, podemos chegar á lúa con el. O sea, sería unha cousa así como moi molecular. Pero están aí, collen un folio, empezan a... Profe, 53! Non. 53 son os cadraíños que che quedan, pero dobráchelo 7 veces. Non podes máis. Pois este, aínda dobrando 7 veces, queda espazo para o texto e para as marxes. Profe, pode lerse? Si, o caso é que o entendas. Lerse pode lerse. E o libro máis grande do mundo, e o libro máis traducido do mundo, e o libro máis de estado do mundo, non? Todas esas listaxes. A ver, cal pensades que é o libro máis vendido do mundo? E esas cousas que fan que se pregunten cousas sobre libros. Había un libro que non era un libro. Tiña unha curmá que sempre andaba cunha cousa destas. Todo colección, fantástico para estas cousas. Sempre andaba cunha cousa destas. A súa levaba un lápis. Eu non sabía por qué, porque non había escribir, non tiña así moita pinta de escritora, nin nada, e andaba sempre con isto así. E un día pregunteille, e resulta que era que tiña unha amiga que era xorda, e ás veces non se entendían, e cando non se entendían, pois puña a palabra, escribíalla, amosáballa, e xa non era que me gustase o poder de comunicación dese pequenísimo libro, sino que unha vez que todas as follas do caderno estivesen completas, esa memoria, todas esas palabras, serían como un pacto, non, de memoria para esas conversas que terían entre elas, e ao mesmo tempo esa antoloxía sería un obxecto fantástico. Este vende todo colección, e penso que é dun poeta, porque aquí ven unha rima, pon Pedrito Carapito. Non sei eu.
Gústame estas cousas. Que máis? Bueno, tamén hai que apelar ao coñecido. Aquí é cando lle saco a empatía. Harry Potter, non falla. Entón, podes sacar despois un libro de Xavier Alcalá que van mirar pa él. Pero primeiro vai Harry Potter para romper o xeo. Isto tamén é un libro de historia. Bueno, este precisamente non. Casa victoriana, casa xeorxiana, casa eduardiana. Contan un momento, contan unha historia, contan unha sociedade. E crean unha curiosidade sen palabras, sen letras. A historia creámola nós mentre xogamos, non? Porque ler é xogar tamén. E ler é que podamos meter os clics de Playmobil dentro dun libro e facermos nos o guión e a historia. E máis nada, máis libros extraños, como por exemplo, un poeta, un home, un rapaz que nas rúas da miña cidade sempre che di: me compras unha poesía? Ata que unha vez unha alumna miña de Obradoiros a que lle dixen 1000 veces: non se di poesía, dice poema. Ti non andas por aí dicindo me compras unha dramaturgia? No. Entón esta rapaza dixo: non se di poesía, dice poema. Entón agora este home di: me compras un poema? Por fin, sí, dame 10. Entón, tampouco sei que leva dentro. O mellor é outro Pedrito Carapito, pero eu quero saber, eu quero pensar que aquí dentro pois, hai un dos mellores poemas do mundo. Porque ás veces o libro pechado ten mellor historia ou ten unha historia en potencia case mellor que a que hai cando nos mergullamos nel. Outro dos exercizos que me gusta facer con eles é facer un poema grupal. Que isto era o que quería facer con vos cando pensei que erades 10. Que son estes frasquiños de distintos tamaños. Traio estes frasquiños de cristal, este está cheo de cornechos da praia, entón todos escoitaron historias e contan historias. E aquí cada quen pois vai meter un pequeno verso, unha frase que o defina e gardámolo. E despois dun tempo imos sacándoos ao chou e compoñendo un poema. É un poema que fala de nós, de todas, non? E que xunto fala dunha unidade e que por separado pois conta a esencia de cada quen. Aí é cando aproveito e digo: coñecedes o perfume? Pois o perfume, e entón xa lles boto outra chapa de libro, porque eu sempre aproveito, non, para contarlles un libro e tal, entón xa lles digo: Grenouille facía estas cousas, quitaba esa esencia, esta raza. Non resiste as gafas lilás, o pobre Grenouille, pero sírveme para contarlle esa historia, non? E para despois crear esas esencias e ese poema esencial que adoitamos despois ler xuntas e alucinar un pouco. Se ides cambiando de centro de ensino por aí e vedes estas cousas, pasou a Pedreira por aí, facendo cousas raras. E nada máis, non sei se tedes algunha pregunta, podo enredar aquí falando de libros que hai en min, podo enredar? Ai, Dios mío. Vou quitar a Harry Potter que me desconcentra, porque ademais eu son de Slytherin e aquí está Gryffindor todo. Non sei se tedes algunha pregunta. Trouxen a maleta light, sobre todo porque teño que andar por Compostela con ela colgando. Teño que volver a dar ruedas. Non, todo estupendo, todo. Bueno, eu creo que amentei os 9 puntos, non, de Rodari, pero o mellor de todo, ou no que quero facer confluir o que eu contei nos libros que hai en min,
no puto libro, como lle chamábamos, mentre estábamos elaborando, porque foi e veu tantas veces que xa se convertiu nun tormento. Pois é que o libro debe ser algo sempre a disposición, pero nunca a imposición, non? Non pode ser, xa, nin as zapatillas son agasallos, nin a froita é postre. Así que un libro tampouco pode ser unha imposición, un castigo, ten que ser un prazer, non? Mira isto que te traio, non debe ir envolto, debe ir exposto, non? A mí unha cousa que odio que me agasallen, que son perfumes, bragas e libros. Primeiro porque nunca acertan coa talla. E despois porque cos libros tampouco. Porque ou xa o lín, ou se non o lín é que non me interesa nada lelo. Entón, que veña aberto, que veña, ou un bono para libros. Ai, a cousa máis fantástica a mí me pasou nunca cos libros, non sei se o contei, xa me acordo. É que me agasallaron con 150 euros de hai 20 anos, que xa eran moitos, só para libros e pecharon a libraría comigo dentro. Fantástico. O sea, había un soño moi recurrente que era que quedaba nun centro comercial encerrada de noite e cando xa me tiña posto tibia de magdalenas ia a sección de libros e non había. Agora sería a sección de libros en galego e non había. Pero aquí non había sección de libros. Pois deixáronme nun sitio onde non había magdalenas, pero sí había libros e gastar 150 euros en libros. É dicir, contaba tamén os cartos, bueno, ata certa idade contaba os cartos en donos. Deronme 100 pesetas, son 5 donos. Agora deronme 10 euros, é un libro de cuarto de inverno, non, un poquinho menos. Son 75 páxinas dun libro de cuarto de inverno. Vou xuntar outro pouquiño. Non? Medimos a vida as bibliópatas en libros. Chegar a ese punto pois, requiere de moito adestrarse, non? É moito de saber perderse nas librarías, saber escoitar, ser unha vigilante dos libros que hai en vos. Non? Eu, de verdade, que estou moi contenta de estar aquí, sobre todo porque non hai libros. Porque cando fago unha presentación nunha biblioteca ou nunha libraría, estou así. E parezo parva, porque empezan a facerme preguntas e eu estou así, lendo os lombos dos libros, supoño que vos pasa, non? Entón, é genial, xa mirei todos os que había aí, antes de empezar xa estou ben, e xa podo mirarvos as caras e xa podo ver se vos aburro moito ou non. Pero non hai libros. Os libros teñen que estar no seu lugar onde podamos pasmar mirando para eles. Non? Aquí hai caras e é fantástico poder estar así. Senón, tocaríame mañá un bo cabaleirol. Pois non sei que máis, porque como trouxen a maleta pequena, pensando que éramos poucas, pois isto é unha sorpresa. Se me falades de algún libro que hai en vos, eu anoto. Son unha vampira de libros. Vou ir ás vosas casas, se algunha vez me convidades, e non vos vou levar viño nin nada. Vou levar un caderno para anotar o que tedes. E se penso que a conversa e a tortilla non é moi boa, pero algún libro que sí, ao mellor non vamos ser amigas. Eu creo que roubar un libro así nesas condicións tampouco está tan mal. No libro falo desas cousas. Creo que certa xente non lee moito, porque senón xa viría a policía local a miña casa a recuperar certas cousas. Había xente que dicía que roubar un libro é un feito democrático. Bueno, nalgúns sitios. No Cash Converters. Aí sí. Estou vendo moitísima xente ali atrás. Tedes algunha pregunta? Algún comentario, algún libro que suxerirme, crearme algunha necesidade lectora?
Sí. Ui. Escoitáchesme? Sí, eu escoitei. Vale, perfecto. Cal foi o libro que lín máis veces e cantas veces? A ver, versión oficial, versión extraoficial. Versión que queda guai para cando morre e me dean o libro das letras, o Día das Letras Galegas. Pois lín moitas veces. Non sei que dicir, Dios. Que dixo eu para quedar así super ben? Li moitas veces, por exemplo, o libro das devoracións de Pilar Pallarés, ata case aprendelo de memoria. Sobre todo, sí que me gusta moito ler poesía, non? Porque creo que os poemas son cambiantes, como o ceo de Galicia. Lees un poema e 2 días máis tarde ese poema é de outra cor, ten outra temperatura, ten outro sabor, e entón sempre estou volvendo a eles. Así, pirata e extraoficial, el diario de Bridget Jones. Eso non se pode contar. Lino moitas veces, é un libro que está moi ben escrito, que me fai moita gracia, e como xa o dixo Juan Tallón, agora xa o podo dicir eu tamén, e non quedar tan mal. Hai libros que valen para limpar o sabor que che deixan outros. Esa é a única función que teñen. É como o sorbete de limón este das bodas, que a xente mete os dedos, que non é para iso, é para beber, é para cambiar do peixe a carne, ou, pois este igual, non é un libro que vale para... Bueno, pois este libro foi moi pesado, deixou aí un buque non sei que, pois vamos ler este. E para min é o diario de Bridget Jones. Que non está mal, é divertido, ten cousas fantásticas. E aparte que é unha, poñéndonos así estupendas, pois é unha versión libre de Orgullo e Prejuicio. Sí. Sí. En serio, sí que é. Cando me poño seria non me cree a xente. Algunha pregunta máis que... A sinceridade sempre xoga contra min. É un tocho. Un libro é todo. Un libro para min... A ver, a quen lle preguntas que é un libro? Sí. Que é o que define libro? O libro define a palabra, non? A palabra liber, que ten que ver con liberdade e que tamén ten que ver coa codia máis externa das árbores, e se nos basamos nesa etimoloxía, libro pode ser calquera cousa que nos produza liberdade e que tamén estea en contacto con papel, madeira e esas cousas. Se imos ao que a min me gusta como libro é calquera superficie ou calquera obxecto que conte unha historia. Eu podo darlle unha forma de non libro a algo que eu considero libro, non? Pero é para min. Unha libreira dirache que o libro é unha cousa, unha escritora dirache que o libro é outra cousa, unha bibliotecaria outra cousa. Dentro dos elos que leva a cadea do libro, podemos ir explicando de diversas maneiras, non? Eu que son unha bibliópata, para min calquera superficie ou calquera obxecto, non necesariamente de papel, non necesariamente con forma de códice, non? É un libro. Sí. E permíteme xogar, non? Con moitas cousas. A historia sería o básico. Ai. Canto tempo temos? A ver, pois levo igual que a miña nai, co meu caso, pensando que, visto o que me pasou a min, aínda hai esperanza. Entón trato de non facer de pónteme ler antes de dormir e que... Non. Imos ler. Eu estou lendo. Que? Apeteceche ler comigo? Ai, mira que gracioso isto que...
Estou lendo un libro, elas están ao meu carón e río moi alto. Para que? Para que me pregunten. E o mellor estou lendo a cousa máis aburrida do mundo. Mamá, de que rís? E invento unha historia. Entón xa me din ao día seguinte, lenos máis dese libro, e eu, Dios, e agora que invento, non? Eu estaba lendo o libro de Jonathan Franzen e estou contando aí unha cousa de escarallarse de risa que nada ten que ver, pero faz ese esforzo, non? Senón non tería sentido andar cunha maleta por aí divulgando as múltiples propiedades de ler cando tes unhas nenas xusto ao lado que non queren achegarse á lectura porque lles quita tempo de outras cousas. Pero sí que crea esa necesidade de a ver que está facendo a mamá, a ver que está lendo. Miran as capas dos libros, algún día vou aproveitar darlles a baeta. Pero bueno, sí, levo con paciencia, porque penso que igual que me pasou a min, hai esperanza, non? E os libros están a man, e as historias están a man, e os obxetos que contan historias están a man. Elas veñen moito coa maleta, axúdanme. A ver, que metemos hoxe? Entón, teñen que ver o que hai. Non lles proíbo o acceso aos libros. E se están manipulando este libro e rompe, pois non pasa nada. Non pasa nada. E imos buscar outro e os libros teñen que estar sempre nas mans dos cativos, pero curioseando, non castigados, lendo e manipulándoos para quitarlles a roña. Pregunta de algo que non quero que roña se xa a miña última palabra desta intervención. Vou sacar o de menopáusicas outra vez. Onde está? Sí. Sí. Creo que é do 33. Pois mira, 190 máis 5. Sí. Oh. Que bonito, moitas grazas. Sí, grazas. Aquí pon que é do 33, é a primeira edición. Seguro. Seguro porque despois sí que lle cambiaron. Morro de envexa por das misións pedagóxicas porque aquí ten un carimbo que pon Escuela Nacional. Trouxen outro libro destes tamén con historia que vos ensinei antes. Ten unha historia curiosa, así falando de libros rescatados e con carimbos e todo isto. Bueno, falábamos deste libro, non? Que para min é moi importante porque foi un dos primeiros libros que me atrapou polo feito de que era unha nena protagonista e tal. Bueno, eu cando cumprín 12 anos, pois por unha cuestión vital cambiamos de domicilio, deixamos unha casa onde había moitos libros infantís e todo quedou atrás. Non recuperei ningún libro, ningún xoguete, nada, quedou todo casa pechada e marchamos. Lembro que con meu irmán xogábamos a cousas extrañísimas, como a ser pobres.
disfrazábámonos de pobres, o sea, puñámonos no corredor e pedíamos esmola. O sea, non sei como estaría isto visto agora mesmo, se vería por ali os servizos sociais a levarnos ou algo. Bueno, o caso é que tamén xogábamos ás librarías, que era tamén como ser pobres ou algo así agora mesmo. Collíamos os libros que tiñamos nos andéis e puñámosles prezo. E para saber se era da tenda do meu irmán ou da miña, puñamos o nome e os apelidos. Entón, despois de moitos anos, nunha desas queridas librarías de vello, que vas buscando sempre a ver se aparece algo do teu pasado, pois atopei este libro. E cando abrín, na primeira páxina, pois puña 5 pesetas, ahora que falaches de 2,5 pesetas. Que caro, non? Para ser da época do 33. Pois este eran 5 pesetas dos anos 80 e puña Emma Pedreira. Ou non,